pretenden ser verdugos a súa vez, de que parte que non sexa sempre a das novas vítimas, dos novos vencidos de outras guerras podemos estar xa? Todo isto nunca perdín, despois de tantos anos, esa necesidade de sentirme molesto e radical. Vivimos malos tempos para a reflexión e a resistencia neste imperio zombi de Microsoft mental, cando xa hai tan poucas persoas con neuronas dispostas a servirse de tanta información e moito menos a utilizalas en contra dese mesmo poder que as invade coas peores intencións. E canto peores sexan os tempos que vivamos, máis falsa será esa ingenuidade, menos inocente a indiferencia e máis cómplice non comprometerse. Quen desexe realmente facer algo, a medida das súas forzas, talento ou influencia, que se poña mans á obra e axude a exercer a sabotaxe. Inda que un non consiga aspirar máis que a transformar o seu propio espírito, a mellorarse tan siquera coa súa alma e a súa vida en cada un dos seus actos, só con iso elevará o nivel da súa propia dormida conciencia e a súa capacidade de indignarse e sentir nos